Hola, son Beatriz Maceda e eu apoio o de las FES. Por qué? Pois porque é fundamental a visibilización da arte urbana feita por mulleres. No de las FES atoparedes debates, encontros, intercambios que farán que crearán unha visión do mundo a través da arte urbana cunha ollada feminista. Elas teñen moito que contarnos nos seus espazos urbanos. Por iso eu apoio o de las FES.